mostrar a importancia dunha farola que leva con nós desde que somos pequenos. Si está sendo isto unha xornada moi participativa. Unha participación moi alta. Animamos a xente a votar. A Estrada vota en masa a farola. Centos de persoas acudiron hoxe ás urnas aquí na Estrada. Todo para decidir onde se ubica a farola e que farola será. Ata as 8 da tarde deste venres votaron 660 persoas, unha participación superior xa á do último referendo que se celebrou na Estrada, que foi o da feira. Nel, en 4 días de votación, votaran pouco máis de 300 persoas. Os partidos políticos tamén se posicionaron sobre esta participación. Hoxe convocamos a esta que é a Casa de Todos os Estradenses para que os empadroados acheguen ao Concello da Estrada para decidir sobre algo importante, sobre algo identitario, que é esta Praza de Galicia, que sempre foi unha praza de unión de todos os estradenses, que nos referenciamos con ese símbolo que é a farola e que precisamente con este proceso de transformación que é esa guinda de peatonalización tan exitosa que tivemos nas rúas Ulla e Calvo Sotelo, pois que esa guinda que é esa Praza de Galicia, pois con ese elemento que quixemos que estivera ubicado nesta praza e que tivo certo debate sobre a ubicación que propoñía a empresa xudicataria, pois queremos que sexan os estradenses, e está sendo isto unha xornada moi participativa, os cales decidan cal vai a ser a ubicación e ademais cal vai a ser a proposta da farola, cal vai a ser o elemento protagonista, se a farola antiga de 1840 ou a farola actual de 1985. Está sendo unha xornada que invitamos a que participe todo o mundo libremente, que escollan esa ubicación e que escollan esa nosa farola, que será ese elemento protagonista que lle dá ese nome, esa oficiosa Praza da Farola do Concello da Estrada. Bueno, pois son as 5:30 da tarde, 380 votos xa depositados nas urnas e eu creo que unha participación moi alta, non? Hai que comparalo coa última vez que se levou adiante unha iniciativa similar, que foi coa Praza da Feira, onde en total votaron 317 veciños, non? Isto dá conta de que é un tema importante para a vila, é importante para todos os veciños e veciñas, porque ademais trátase dunha cuestión de identidade deste concello. Eu animo a todo o mundo a que mostre a súa opinión a través das urnas. Eu creo que é unha boa iniciativa, creo que darlle a voz aos veciños e veciñas pois sempre é intelixente, aínda que sexa unha forma de evadir a responsabilidade que debería ter o alcalde, xa que defendeu por todas as maneiras posibles a vía de mover a farola cara a Estatua dos Cabalos. Nós xa sabedes por que apostamos. Nós queremos a farola no seu sitio, onde está, a farola actual ou a outra farola. Aí cada un terá as súas preferencias e nós non nos imos a meter. Pero, dende logo, que un símbolo que leva aí tantos e tantos anos ten que manterse e, dende logo, que será bo para a identidade de todos e esperamos que a participación sexa alta e o resultado contundente. Desde o BNG da Estrada consideramos basicamente que a obra non se ten que facer porque é 1.200.000 euros que se poderían empregar noutras cousas que fan moitísima máis que son moito máis necesarias. De feito, onte mesmo presentamos unha moción que nos rexeitaron tan sequera debatela no pleno da Estrada para dedicar eses cartos a outras cousas. Nós consideramos que a praza que se pode peatonalizar por moitísimo menos coste e, sobre todo, sin mover un elemento como é a farola, pero xa que o goberno decidiu unilateralmente facer esta obra, pois polo menos que se consulte a cidadanía onde quere colocar un elemento tan singular, pois considerámoslo un mal menor, así que, aínda que non sexa o noso modelo preferido, animamos a xente a votar para manter, polo menos, a farola no seu sitio, aínda que, como quero reiterar, nós o que pensamos é que 1.200.000 euros son moitos cartos que salen dos petos de todos e que sería ben utilizar noutras obras, tanto no casco urbano, noutras rúas que non sexan as mesmas 4 nas que sempre se actúa, como no rural que está bastante desatendido. Ademais, algo que cabe destacar é que poden votar os maiores de 16 anos, polo que estas eleccións tamén son as primeiras de moitos deles. É unha forma de mostrar a importancia dunha farola que leva con nós desde que somos pequenos e que levamos conocendo desde que nacemos. Mañá tamén se poderá votar en horario de 10 a 1 e despois comezará o reconto público. Imos repasar que opcións se poden votar. Nestes comicios teremos 2 papeletas para votar. Nunha delas elixiremos a ubicación que queremos para o farol e noutra que farol queremos. No relacionado coa ubicación poderemos elixir a opción proposta por Galai Conrol no inicio,
que se sitúa cerca da Estatua da Rapa das Bestas, unha ubicación similar á actual, e unha terceira ubicación que sería moi preto dunha fonte que se vai colocar nas proximidades do cruce de Calvo Sotelo con Don Nicolás. Na papeleta dos farois poderemos elixir entre o orixinal, que foi o primeiro que se colocou, que ten a opción A, ou entre o actual, que é a opción B. Esta votación levase a cabo porque a farola rematou sendo un símbolo da estrada. Por iso, lembren que tamén poden ver a reportaxe que publicamos en setembro sobre este espazo. Nel repasamos a súa historia e como estes farois remataron sendo unha parte moi importante da identidade estradense. Porque a farola é moito máis que unha farola. Lembren que mañá, aquí na Xornada da Estrada, tamén teremos vídeo explicando o que finalmente pase, o resultado final, pero ademais emitiremos en directo o reconto público. A emisión comezará en torno ás 12:30 do mediodía, coa última hora de votación e finalmente ese reconto que poderán ver, lembren, aquí, na Xornada da Estrada.